carro ten dúas partes que son o chadeiro e o rodeiro. O rodeiro con eixe e rodas. E o chadeiro ten as chedas que ven sendo o esqueleto. As tabas, o piso, chámase sollado ou estro. A carga para contela, para que non se caia, depende de que sea, pero ten sempre estadullos ou fungueiros. Ten o pinallo ou cabezalla, toda esta parte. A cabezalla ten diante para amarrar o temoeiro. Estes son temoeiros. Isos son os que enganchan no xugo. Os xugos vedes aí que cantidad. A roda é moi interesante porque temos unha parte que é celta, de todo, non o pode negar ninguén, que son as cambas. Estas son cambas. En cambio, do centro, leva nombre latino. É o medianil, o minle, ou mión. O eixe, esta parte que sale de fora, chámanlle cabeza. Este taco, o outro é igual, que vedes que sube aquí, chámanlle traitoiras. Son as que deixan que non saia, porque apretar ordinariamente non apretan moito. Únicamente apretan cando queren frenar ou que canto. Leva un collo virolo, que chamaban, que apretan máis ou menos para que dé o tono que queren. Porque o carro galego canta. Como aínda que teñan, en vez de vacas, teñan un tractor. Pero, ao fin e ao cabo, a carga hai que levarla nun remolque, unha plataforma que ven sendo o chedeiro do carro. Pois ten que levar chedas, polos lados son chedas, e no conxunto é un chedeiro. Pareceme moito que hoxe iso se recupere, pero non habería, non sería ilóxico, para nada. Ben falado. Para dar calor á casa, os paus témolos que? Queimar. A compota xeralmente faise con elas. Mazás. Ves como sabes. O carro é un vehículo tan simple e perfecto porque nel concéntranse milleiros de anos de perfeccionamento técnico. Cada peza ten o seu nome e estes nomes varían dunhas partes de Galicia a outras, de maneira que, polo nome que se lle dá a unha destas pezas, non sabemos de que parte de Galicia é a persoa que fala. A xente do meu tempo aínda viu traballar os carros e vímolos desaparecer coa chegada do petróleo. A xente máis nova xa non nos viu traballar, pero aínda segue dicindo poñer o carro diante dos bois, para decir precipitarse, facer as cousas antes do seu debido tempo, adiantarse os acontecementos. E cando queren decir subornar, din un tal o carro, porque aí botábase sebo para que o eixe corroce non quencese. E cando queren decir, sen facer caso, din como se cantara un carro. Xa ben, as cousas vanse, pero seguen vivindo na lingua, porque a lingua é parte da nosa eternidade. Abur.